Ola, que tal? Benvidos de novo ao canle tecnolóxico de Código Cero. Nesta ocasión temos connosco a Senén Barro, licenciado doutor con premio extraordinario en Física pola Universidade de Santiago de Compostela e catedrático da área de Ciencia da Computación e Intelixencia Artificial. Entre o 2002 e 2010 foi reitor da Universidade de Santiago, tempo no que promoveu a internacionalización e a aposta emprendedora da universidade, conseguíndose o recoñecemento como campus de excelencia internacional para o proxecto de Campus Vida. Fundador do Grupo de Sistemas Intelixentes, o primeiro grupo de Intelixencia Artificial de Galicia e un dos primeiros de España. Son algunhas das pinceladas do seu currículum que a verdade é impresionante, hecho de logros. Noraboa, Senén, e moitísimas grazas por estar connosco. Moitas grazas, é un placer. Intelixencia artificial, unha palabra que está moi de moda, está moi de actualidade, pero para os que non teñen moita idea de que vai todo isto, como lle podemos explicar? Bueno, pois é, digamos, proxectar en máquinas comportamentos ou capacidades que asociamos coa intelixencia non só dos seres humanos, senón incluso dos animais, non? Pero por ser algo máis concreto, poderíamos decir que as máquinas intelixentes son máquinas que en xeral teñen unha gran capacidade de autonomía, teñen a capacidade de manexar un coñecemento experto en dominios específicos do saber, pode ser o ámbito da medicina, pode ser o ámbito da banca, por exemplo, sistemas expertos na concesión de créditos bancarios, ou son sistemas con certa capacidade de aprender, é dicir, que melloran as súas prestacións a medida que interaccionan coa contorna ou co problema que resolven. O sea que autonomía en entornos complexos e dinámicos, capacidade de aprendizaxe ou capacidade de manexar coñecemento complexo, experto en dominios concretos do saber, poden ser as características normalmente deste tipo de intelixencias artificiais. Como evolucionou ao longo destes anos e hacia onde camiña? Bueno, o campo é un campo que ten décadas de vida, non? De feito, o termo a intelixencia artificial se acuña como tal no ano 56. Estamos falando, por tanto, de máis de 60 anos xa. Pero o certo é que agora estamos vivindo un boom como nunca, non? A intelixencia artificial tivo o que se chaman invernos veráns dentro da súa vida. O inverno asociado con épocas, digamos, de escasa repercusión, normalmente asociadas a situacións donde non se cumpliron as expectativas que o campo, que se preveían para o campo, e os veráns asociados a momentos donde algún tipo de descubrimento, de desenvolvemento especialmente significativo, pois volve a recuperar a ilusión non só dos investigadores, que nunca perdemos, senón dos que invisten no ámbito das empresas, das administracións públicas. E agora vivimos pois un momento de absolutamente doce, quer dicir que o impacto na sociedade, no tecido productivo, está sendo enorme. Eso, o obxectivo da intelixencia artificial, é un deles. Digamos que o obxectivo máis práctico, o de conseguir máquinas máis intelixentes, capaces de axudarnos aos seres humanos nas labores que nos desenvolvemos ou nas que non podemos desenvolver, pero con máquinas si podemos. Pero é un deles. Podemos decir que outro dos obxectivos da intelixencia artificial é un obxectivo máis científico, que é tratar de conseguir máquinas que teñan un nivel de intelixencia comparable ou incluso superior aos seres humanos. En este sentido estamos todavía moi lonxe, e de feito non hai hoxe en día proxectos a nivel mundial de unha entidade suficiente como para avanzar de forma significativa, podemos decir, en 10, 15 ou 20 anos. Falábamos ao principio dos ámbitos de aplicación, un deles é o da sanidade, onde se están acadando logros, a verdad que impresionantes. A principios do ano deste ano, o Sergas avanzaba que se podería detectar o cancro, a verdad que son cousas moi impresionantes, non? Sí, bueno, hai en moitos dos ámbitos da medicina, en algúns, alo menos, non? Sobre todo os que teñen que ver ou se apoian máis
en dispositivos, como poden ser, por exemplo, pois, todos os dispositivos de diagnóstico baseados en imaxes, de algún modo, non? Os avances en inteligencia artificial son realmente espectaculares. Por exemplo, hoxe, diagnóstico de cancros sobre radiografía de toras, as máquinas son máis competentes que o máis experto dos seres humanos, de acordo? Que ocurre? Que o ámbito da medicina, así como é un dos que están chamados a ser dos máis beneficiados por a inteligencia artificial, é un tamén dos máis sensibles desde o punto de vista da legislación, de aspectos de tipo ético, da propia sensibilidade das persoas en canto a ser diagnosticadas ou a ser tratadas de algún modo por máquinas, non? Sí. Por eso, os avances e a penetración da inteligencia artificial xa en condicións, digamos, ordinarias, son máis lentos. Pero non porque a inteligencia artificial non este avanzando a pasos realmente de xigantes, senón porque hai outros condicionantes hasta que realmente se asente e se xa algo do día a día, non? Outro dos ámbitos sería o empresarial. Recentemente soubemos que Estrella Galicia é unha das empresas que está aplicando todo o potencial da inteligencia artificial dende os departamentos de dirección ata departamentos de producción ou de comerciais. Realmente pódenos axudar tanto a hora de desenvolver un negocio? Moito, sí. Hai, digamos, cando falamos da automatización, por exemplo, do traballo, normalmente a xente tende a pensar en robots físicos, pero o cal, por suposto, é certo, convivimos cos robots, por exemplo, industriais desde hai décadas, non? E hoxe empresas, pois, o paradigma poden ser as empresas de construcción de vehículos, de automoción, digamos que a robotización nestas empresas é brutal. Pero, sin embargo, non tendemos a identificar tanto a automatización co software. Pero o certo é que cada vez máis é o software sobre computadoras o que está realizando moitas tarefas que hasta aí moi poucos anos só podían desenvolver as persoas, non? Teñen que ver con xestión de correo, teñen que ver con xestión documental, teñen que ver coa busca de contidos, por exemplo, en bases de datos de legislación, sentenzas, etc., a recompilación deses contidos, a análise dos mesmos, unha análise entre comiñas intelixente, porque é unha análise semántica, non só sintáctica, a síntese e redacción en linguaxe natural de informes, todo eso, que hasta hai moi poucos anos era algo que desde logo parecía impensable, ao menos en décadas incluso, que pudieran facer as máquinas, xa o están facendo as máquinas. Por tanto, hai un nivel de automatización, sobre todo en empregos, digamos, de media cualificación, que é enorme e, ademais, cada vez máis intenso. Eso vai a provocar, sen dúbida, está tendo xa, pero no horizonte de 10, 15 anos, vai a ter un impacto no traballo a escala global como nunca. Como nunca, ningunha das revolucións, digamos, anteriores que tiveron que ver, sobre todo, pois, coa máquina de vapor, coa electricidade ou coas propias computadoras, non? Nun ámbito moito máis cotián, no que seguramente todos escoitamos falar ou xa o vivimos, estarían os famosísimos asistentes virtuais que nos fan a vida moitísimo máis sinxela e con xestos de prender ou apagar luces, decirme o tempo que vai facer mañá ou incluso programar os pequenos electrodomésticos que temos na casa. Semellan cousas moi futuristas, pero que están acontecendo hoxe xa. Ata onde van evolucionar estes asistentes? Bueno, os que temos agora son moi sorprendentes, non? Porque son os primeiros. Bueno, nos chama moito a atención que podamos dialogar. A forma máis, digamos, potente, máis difícil para as máquinas de comunicación que temos os seres humanos é precisamente a comunicación verbal, a fala, non? Poder falar con unha máquina
é algo que tamén hasta hai poucos anos nos parecía moi difícil. Hoxe o facemos cos asistentes virtuais, pero me gustaría dicir unha cousa aquí. O nivel de comprensión que todavía teñen é moi baixo. É dicir, podemos dialogar con eles, efectivamente son capaces de identificar certas palabras clave, estructuras, e con eso facer ou resolver de modo eficaz moitas das consultas, pero un diálogo como que estamos mantendo nós, cargado de semántica, de contexto, de experiencia, de sentido común, estamos moi lonxe realmente de lograrlo. Por tanto, todo ese camiño queda por percorrer. Cando teñamos asistentes virtuais cos que podamos manter unha conversación como esta, pois realmente teremos un mundo, non sei se mellor, pero desde logo moi distinto ao que temos agora, non? Sen dúbida, para levar a cabo todos estes proxectos fan falta estudos, non? E proxectos innovadores para levar adiante todo este traballo. A implementación do grao en robótica de Lugo é un gran avance? Sí, o é o terceiro de España, específico de robótica. Pero desde logo van a seguir outros, non me cabe dúbida, porque os estudos de robótica en particular xa teñen hoxe un altísimo impacto. A robotización a que antes nos referíamos é creciente, pero é non só, volvo a repetir, por unha robotización de tipo industrial nas fábricas, nas grandes factorías, senón que cada vez máis a robótica persoal, por exemplo, a doméstica, a que nos pode rodear pois, nos edificios onde traballamos ou nas nosas casas. Pensemos nas aspiradoras, que xa levan anos convivindo con nós, que cada vez son máis sofisticadas tamén e que se venden cada ano por máis de 1 millón de unidades, non? Bueno, os robots que acompañan a persoas maiores, ou que asisten a persoas que teñen necesidades especiais. É dicir, a robótica de uso persoal, de servizos ao cidadán é cada vez máis común. E o vai a ser cada vez máis en países, como é o Xapón, que pode ser o paradigma a día de hoxe, que temos escasos nacimentos, é dicir, un índice de natalidade baixa é o noso, e iso está acompañado con unha longevidade, isto enténdase en positivo, o dos poucos nacimentos é o negativo, pero a longevidade non o é. Pero ao final isto demanda moitas veces introducir tecnoloxía que nos poda asistir e nos poda axudar no día a día, non? Por tanto, a robótica, a inteligencia artificial de modo xeral, as tecnoloxías da información e as comunicacións, pero particularmente as que podemos identificar con tecnoloxías intelixentes, teñen xa un presente fantástico, pois o futuro cada vez mellor. Sen embargo, os máis novos semella non ver esas oportunidades do sector, non? Como que lles costa engancharse a este mundo. Como podemos facer para que a xente máis nova, os nenos incluso, vexan atractivo este tipo de estudos? Bueno, eu creo que o ven, Nós, unha das cousas que facemos no Citius, con moita frecuencia, cada vez máis frecuentemente, é precisamente recibir a rapaces e rapazas de colexios, institutos, de centros de formación non universitaria de todas as categorías, non? Todas as etapas. E a verdade é que, se eu podo, sempre o recibo. É espectacular o interés que me demostran, as preguntas tan interesantes que fan, o diálogo que eu intento establecer con eles, o sea que este mundo, o mundo da inteligencia artificial, da robótica, das tecnoloxías intelixentes, sí que les chama moitísimo a atención. O que pasa é que é un mundo, e aí está o problema, absolutamente descoñecido para eles. É un mundo onde na súa formación, nos seus colexios, nos institutos, nos centros educativos, non o están vendo prácticamente. Claro. E aí levamos un atraso, en Galicia, en España no seu conxunto, levamos un atraso moi claro, moi significativo respecto a outros países, incluso do noso contorno, do ámbito europeo. Ese é o problema. Por tanto, se non convives desde un punto de vista de un coñecemento máis íntimo con esta tecnoloxía, é difícil que despois vayas a cursar estudios aínda que te chamen a atención, porque de algún modo tes unha prevención, tes unha distanza
bueno, pode ser un freno ou unha barreira, porque o ves con certo medo, con interés, pero con medo porque non sabes ben se iso finalmente che vai a gustar ou se vas a ser capaz de levar adiante os seus estudos. Ese é o problema. Creo que por moitos motivos, pero tamén por este, temos que intensificar os formadores, temos que intensificar este tipo de contidos a hora de formar aos máis xoves. Falemos agora deste centro tecnolóxico. Que se desenvolve no CITIUS? Bueno, CITIUS é un centro de investigación en tecnoloxías intelixentes, como dixen antes. Eso que significa? Pois significa inteligencia artificial e tecnoloxía satélite. Por exemplo, vou poñer algúns exemplos das que desenvolvemos aquí. Pois tecnoloxías da linguaxe natural, visión artificial, aprendizaxe automático, facer que as máquinas podan aprender de modo autónomo, pero tamén outras tecnoloxías, como pode ser a computación de altas prestacións, que é indispensable en moitos ámbitos da inteligencia artificial, como pode ser a aprendizaxe automática ou Big Data, tan común e coñecido hoxe en día, non? Ou o desenvolvemento de dispositivos electrónicos, de chips, que son capaces de percibir a contorna, de ter sensores para poder coñecer o ámbito donde están operando e incluso tomar decisións en función da percepción do que está a ocurrir, non? Bueno, pois todo eso, insisto, desde o dispositivo electrónico hasta o soporte para poder desenvolver, ás veces en tempo real, unha computación altamente exixente en termos de memoria ou de potencia de cálculo, e desde logo hasta o mundo das aplicacións, pois é o que intentamos desenvolver aquí. Lóxicamente somos un centro pequeno, aínda que hai máis de 100 investigadores, desde os sénior hasta os que se están formando, facendo as súas teses de doutoramento, e non podemos atender a todo, pero sí que é verdad que unha das nosas fortalezas é a diversidade de ámbitos que cubrimos. Que é máis recurrente? Que as empresas veñan aquí ao CITIUS buscando solucionar algún tipo de problema concreto ou que o CITIUS desenvolva solucións para despois ofrecelas ao mercado? Facemos as dúas cousas, e por fortuna ese divorcio do que se falou hai anos entre universidade e empresa, eu sempre dixen que non pode haber divorcio se non houbo boda antes, non? Ou parella. Sí. Non ten por que haber unha boda formalmente, non? Pero ahora sí que é verdad que o coñecemento mutuo entre a universidade e a empresa cada vez é maior e, desde logo, neste centro é consustancial á vida do centro. Por exemplo, o próximo 12 de xullo vamos a ter a 5ª xornada de portas abertas para o mundo da empresa especificamente. É unha iniciativa donde facemos unha serie de demostradores da nosa capacidade de investigación, pero daquela que está xa camiño da transferencia ou incluso transferida. E o certo é que cada ano nos visitan máis empresas, cada ano ten máis repercusión, é algo moi positivo. Todos os anos se derivan novos contratos, convenios, accións de cooperación co mundo da empresa, precisamente desta xornada de portas abertas. É difícil conseguir a visibilización do traballo que se realiza nos centros tecnolóxicos? Sí, bueno, é un centro de investigación, como che decía, sí, porque a diferencia, o noso obxectivo principal é facer investigación. Pero tamén unha das nosas fortalezas é que sempre que a investigación que desenvolvemos entendemos que pode chegar a impactar a sociedade, ao tecido productivo, o intentamos. Non sempre o conseguimos, pero o intentamos. Tanto é así que nos últimos 4 anos creamos 2 spin-off, Situn e Imagames, que xa entre as dúas dan traballo a máis de 40 persoas. Por certo, máis persoas que o persoal estable deste centro. O sea que sempre me gusta repetir este dato porque é unha forma de, bueno, pois de sintetizar o impacto do que estamos facendo, non? Entón, cada vez nos é máis fácil transferir. Por qué? Por varios motivos. Un, temos cultura de transferencia. Temos a gala
e facemos especial empeño en transferir a investigación que facemos. 2, sabemos facelo mellor cada vez. Agora estamos incubando outra empresa, Inverbis. Pois a experiencia das dúas anteriores nos está facilitando a labor, aínda que cada empresa é como cada fillo ou filla, é completamente distinta. 3, como sabemos facer e xa demostramos éxito en este camiño, tamén as empresas e a administración pública confía máis en nós. E, por tanto, todo se vai facilitando. Aínda así, a verdade é que desde unha investigación que moitas veces se publica nas revistas máis importantes do mundo, ata que iso acaba tendo un impacto real na administración pública, nunha empresa, en creación de traballo e de riqueza, hai un camiño e unha inversión imprescindible. Por iso eu sempre digo que a administración pública en particular ten que facer un especial empeño en non quedarse en financiar a investigación de corte máis básico ou fundamental, cando esta pode, se se sigue investindo nela, chegar a ter impacto socioeconómico. E ás veces ese camiño só require un 15, un 20% do investimento que xa se fixo, pero é a diferencia entre quedar só en publicacións ou incluso en patentes non comercializadas ou ter un impacto real na economía, na creación de empresas, na creación de riqueza, en definitiva. E xa por último, Senén, o obxectivo do CITIUS é manter un tecido investigador aquí no país ou tamén se promove esa exportación? O obxectivo do CITIUS é facer a investigación de máis alto impacto científico e socioeconómico. Iso é o que buscamos. O impacto científico, unha das formas de medilo, porque claro, se só nos valoramos a nós mesmos, como decía Ramón y Cajal, ninguén é bon cirurxián de si mesmo. Entón hai que ter elementos obxectivos que avalen as palabras que digo. A forma de medir o noso impacto científico, unha delas, cando menos, é onde se publica os nosos resultados de investigación. Estamos moi contentos, pero podemos mellorar. O impacto socioeconómico é cal é o impacto real do que transferimos. Creamos emprego, como decía antes, axudamos a que se desenvolva o tecido productivo, ese é o noso obxectivo, o maior impacto científico e socioeconómico. Agora, ocurre que ás veces non é nada infrecuente que os rapaces e rapazas que leen aquí a súa tese de doutoramento se van fora porque obteñen mellores condicións para seguir investigando, porque obteñen contratos de grandes empresas moito máis estimulantes, non só desde o punto de vista económico, senón do desempeño profesional. Pois iso xa non é a nosa responsabilidade. Sentímolo porque é verdad que nos gustaría que todas e cada unha destas persoas poidera quedarse aquí, porque aquí ten as mellores condicións para desenvolver a súa vida profesional e así devolvernos todo o empeño que fixemos. Pero nós non creamos emprego, axudamos a crear emprego. Nós non contratamos a xente das empresas, aínda que axudamos a crear empresas. Eso xa é un empeño de todos. O noso empeño ten que ser, como digo, formar os mellores investigadores nas tecnoloxías inteligentes e ter o maior impacto da investigación que aquí facemos. E aí sí que creo que estamos facendo ben, pero creo que sempre se pode mellorar. Desde logo estamos buscando. Pois moitísimas gracias, Senén, por este ratiño que pasamos xuntos e a seguir traballando así que de seguro chegaremos lonxe. E a vostedes grazas de novo por estar connosco e vémonos no seguinte programa de Código Cero. Ata pronto.